unha festa que estará amenizada pola Discomóvil Chocolate, pero que tamén terá sorpresas. Te contaremos con varias actuacións de persoas drag que nos deleitarán e poderemos participar con elas. Animamos a todo o mundo, a todos os xóvenes que veñan disfrazados e que o pasen moi ben. Nada, é unha iniciativa da Concellería da Mocidade deste Concello que estamos traballando como levamos facendo no ocio para a xente xoven. Este entroido non podría ser menos, así que vimos ofertar esta actividade. A actividade dirixida á xente moza enmárcase na liña iniciada polo Concello para diversificar o ocio nocturno e fomentar a hostalaría local. Creemos que hai que reforzar o ocio nocturno para as persoas xóvenes, para a xente moza, para que se animen a quedar no noso concello e vivir todas as festas aquí na súa propia vila. Con isto tamén pretendemos que o sector hostaleiro saia reforzado de estas datas. E nada, animar a todos os xóvenes e non tan xóvenes a comenzar o entroido o próximo venres na Praza do Emigrante coa Festa Drag.